Antes de dar comezo á sesión, gustaríame ter un recordo para o traballador Juan Antonio Novas, que o día de onte estivo lugar ao falecemento da súa nai. Enviamoslle desde aquí o pésame e apoio de todos os concelleiros e os traballadores do Concello. E agora pasamos ao asunto número 1, que é a aprobación do borrador da acta da sesión anterior. Estamos de acordo con a acta? Sí, sí. Sí, nosotros estamos. O asunto número 2 é a aprobación da proposta para a solicitud de subvención a contratación de personal técnico para a realización de actividades de orientación laboral no exercicio 2022 e a aprobación do convenio de colaboración entre os concellos de Alfoz, Cervo e Valadouro. Este é o convenio que firmamos todos os anos, sí, o Concello de Cervo para orientadora laboral. Xa sabedes que non implica ningún compromiso pola nosa parte co tema do personal e que se fai cargo o Concello de Cervo. Estamos de acordo? Sí. Denegar? Sí, sí. Unanimidade. Pina, perdón? Sí, sí, sí. O asunto número 3, elección do xuíz de paz sustituto, o xuíz de paz do Valadouro, o xuíz de paz sustituto do Valadouro. Como ben viron na documentación, pois só se presentou unha única solicitude, que é Nerea Vivero Casabella. Quen? Nerea Vivero Casabella. A filla de Pili. Ah, sí. O neto de Víctor de Pías. Exactamente. Ben, O que estaba non sigue. sí, Sí, son sustitutos. este é o sustituto, que remataba o plazo a finais do ano. Entón, o que está é o titular. Sí. Este é o xuíz de paz sustituto. Non había digo... Bueno, vamos a votar. Sí, a Bueno, persona solo unha proposte é solicitud. unha elección que ten que facer o pleno, sí. O único que non Se só é unha solicitud, fácil está. Sí. Estamos de acordo Votos a todos. favor? Sí, Todos. O asunto número 4, a aprobación da proposta da alcaldía de cesión parcial de parcelas pola Comunidade de Montes de Fresulfe ao Concello de Valadouro. Ben, como supoño que lles chegaría ao plano, se trata dunha cesión dos terrenos necesarios para facer a cometida de auga para a parroquia de Fresulfe e no futuro, se pode ser, a mellor conectada coas outras treiras. E despois de buscar un sitio idóneo, pois, e cos analíticas que se fixeron o ano pasado, que dá perfecta, pois pideuse a unha ingeniería que fixera o proxecto, e, bueno, levouse un pouquinho máis arriba a catación do que en principio estaba previsto, porque parece ser que agora se prefere facer esa catación con un pozo como ben no plano, e se trata de que estos terrenos que afectan a Comunidade de Montes, pues, que os cedan ao Concello para a realización desa obra. A Comunidade de Freixoso pues, fixo unha asamblea da Comunidade de Montes e acordaron pues, estes terrenos. E o que se trata é que o Concello ten que aceptar esos terrenos para poder facer a obra. Abrimos entón este turno de palabra para popular. No, nada, parece ben, estamos a así a asociación de Montes e do terreno, pois, non é difícil, ao contrario. Bueno, sempre é mellor os acuerdos así de boa voluntad que non facer expropiacións. Por suposto, sí. Benega? Sí, nosotros vamos a considerar máis o tema da traída de auga, que cada vez hai menos auga e hai que solucionar o abastecimento da auga a pobre. Esa é unha obra necesaria. Sí, nosotros tamén estamos a favor, sin traídas, desde logo o desarrollo do que as parroquias non vai a poder levarse a cabo, porque os indios, claro, urbanísticos todos tiven saneamentos e traídas.
Que digo que estamos a favor porque sin traídas os planes urbanísticos novos en todos os lados piden que existan traídas e saneamientos, por lo consiguiente que é un paso imprescindible para poder facilitar o desenrolo das parroquias, neste caso de Cruxuras. Ok. Sí, de acuerdo, estoy de acuerdo. Entonces, unanimidad, ¿no? Sí, se vota así o no. Votamos. Favor. Vale. E o asunto número 5, a aprobación inicial da modificación puntual número 2 das normas auxiliares do Concello de Valadouro, Camiño da Cruz. Bueno, supoño que botaría un vistazo á documentación que é bastante extensa. E eu antes de entrar en máis detalles, quería recordar un pouco cal é os pasos que sigue o procedimento. Isto é o artículo 60 da Lei do Suelo do 16. E entonces, bueno, hai varios procesos. Actualmente nosotros estamos no punto número 6, que dice que o Concello, logo do informe dos Servicios Técnicos e Xurídicos Municipais sobre a conformidade do plan coa legislación vigente, procederá á súa aprobación inicial e someterá o documento a información pública durante o prazo de 2 meses mediante anuncio que se publicará no Diario Oficial de Galicia e en un dos jornales de maior difusión. Previamente a isto, houve que enviálo ao órgano ambiental para que someta a documentación ás consultas. E o que falábamos no outro día do tema de Augas de Galicia non somos nós os que decide, senón que é o ámbito de, o sea, a propia Consellería. E despois deste paso, si se leva a cabo, se aproba, nosotros remitimos ao urbanismo e é o urbanismo o que se encarga de solicitar todos os informes da comunidade. Nosotros teríamos que pedir o de telecomunicaciones porque eso é de ámbito estatal. E entonces esta é a fase na que estamos. Xa viron a documentación, entonces abriremos agora o turno de palabra para que se poidan facer as manifestacións, as incidencias, as aportacións que cada grupo queira. Entón, empezamos co Partido Popular. Sí, a ver, eu, en primeiro lugar, gustaríame saber por que se cambiou o trazado, que non teño moi claro. Bueno, explica un pouco na... Sí, pero dice algo que quedaba, non sei quen é o que quedaba sen entrada, ou como é iso. Sí, realmente eu tamén lín eso, pero non acabo de explicar no tema da entrada. O mellor se refiere a que o trazado que había nas normas, se recordas, é unha liña recta, que esa parte da outra calle. Entón, quedaba o camiño vello, e igual aquela curva, non sei para que, e posiblemente que esa zona non quedase con entrada. As fincas que están agora na curva non quedarían con entrada ao novo vial, porque quedarían pola parte de atrás con ese vial que quedaría aí para nada. O tema é que algunhas fincas quedaban sin entrada. Supoño que se referiría a esas, no que estaba no planeamento. Entón, o máis lógico sería aproveitar o trazado do camiño actual, tamén un pouco para non pegalo tanto ás casas que agora construídas pola parte de arriba. Alguna delas, a primeira, por exemplo, xa cedera os terrenos. Naquele momento pensábase que se podía ampliar o camiño en precario, pero chocaba con todas as normas urbanísticas. Entón, houve que encargar o proxecto e logo de consultalo con Augas de Galicia polo tema da ponte, porque Augas de Galicia dixo que de ampliar a ponte vella non era posible, polo tema dos estudios de inundabilidade a 100 e 500 anos, e entón había que ubicar unha ponte nova noutro sitio, co cual necesariamente se fala pola ponte necesita unha modificación das normas, porque as normas teñen trazado o camiño na ponte vella. E daí xurdeu todo o demais, entón se foi tirando hacia atrás e se foi buscando a maneira de facelo máis suave pos vecinos. E, bueno, este é o proxecto inicial. Agora, o urbanismo tamén ten que dicir. E unha é outra porque vai de 11 metros ao primeiro e despois de 14. Como? Ao principio vai de 11 metros, non sei o cacho que é, e logo despois se é de 14 metros. O sea, que na entrada, por onde se entra contra a carretera de Viveiro, aí vai de 11 metros de ancho. Si, un pouco se buscaba que en consonancia co
coa outra calle, tamén está trazada de máis ancho e está feita de menos. Creo que estaba contemplada de 14 ou 16, así que De 14, que ocupamos... bueno, pasan moitas calles da Avenida Vega, pasa exactamente igual. Non sei, é unha consideración técnica que non é unha cousa que o Concello nos dirixéramos, pois faino así, porque calquera un tipo. Non, nos puxamos na mão da ingeniería que buscase a solución máis adecuada. O meu tamén é por preservar un pouquinho a utilidade das fincas dos colindantes. Pode ser, se se permite facer e entra dentro da lei e non estropee demasiado as fincas, pois o mellor é máis factible, pero técnicamente non lle podo dicir o porqué. Isto está Non se lle sugeriu á ingeniería ninguna maneira de facer. Puxemos na mão deles, busquen a mellor maneira, consensúen os traballos con Augas de Galicia, que era o que nos preocupaba máis polo tema da ponte, e que respete todas as normas urbanísticas e punto. Nosotros non incidimos en que vaya máis por aquí, máis por acolá, ou máis ancho ou máis estreito. Non sei, supoño que será mellorable, pero non sei. Nosotros estamos en contra de que se añade 14 metros. Non queremos tampouco votar en contra agora, porque non queremos que se paralice nem que obstaculizar, pero tan pronto se abra o plazo de alegacións, nosotros vamos a presentar unha alegación de que non se añade 14 metros, porque non parecenos que non ten sentido de ningún tipo se añade 14 metros. Se a outra é de 11, e a entrada encima é de 11, non ten sentido de ningún tipo se añade. Algo me sona desde o centro do camiño de 7 metros para acabar. Non podo explicar técnicamente o que. Non, o proxecto pon 14 metros. Entonces, tan pronto se abra o plazo de alegacións, pois nosotros presentaremos unha alegación, non sei se unha unión cos outros grupos da oposición, e por min sí, sin problema ningún. Entonces, o tema é que entonces preferimos que seña todo de 11 e non que todo o trazado ao revés. Non, que seña todo de 11. Claro. Que todo o trazado teña a mesma anchura. Que seña de 11 metros, porque é unha salvajada. Sempre cando nos permitan. Non sei se se pode facer como un complemento, claro, tenemos que votar, Regina, o texto íntegro, os informes. Hai que aprobar, tal como vai redactado hoxe. Hai que aprobarlo así. Despois, efectivamente, é boa idea para non retrasalo máis. O que decía despois, José Manuel, pódese facer no período de alegacións, pódese facer unha alegación tanto polos grupos de oposición como por calquera. E depois esa alegación resolvese con un informe técnico que diga se iso todo é correcto. Todo iso vai ser remitir despois ao organismo e aos organismos competentes. Vale, pois nós vamos a votar a favor por ese motivo e tan pronto se abra o prazo de alegación, pois presentaremos unha alegación en conjunto coas outras forzas e nada máis, votaremos a favor. Benega? Bueno, nosotros tamén vamos a votar a favor. O que sí é importante oír aos veciños, bueno, o que dice o portavoz do PP, o señor Lamela, que bueno, que ao mellor ali 14 metros é algo ancho. Eu xa tuve algunhas coixas de algún veciño que ten ali unha casa que lle dicía para onde íbamos con 14 metros por ali. A mellor algo aos veciños dali hai que escoitarlles do que nos poden dicir e do que xa sei que poñer de acordo a todo o mundo é difícil, pero bueno, ali facendo un camiño que unha carretera ancha con acera así, pero tampouco non temos por que facer por ali unha autopista. Non sei, agora que estamos e falamos todos, porque isto é unha cousa importante para todo o Concello, libres das opinións políticas, non sei se non terá algo que ver co ancho da ponte, pero non me poido asegurar, a mellor esa zona de aí ten algo que ver, entonces, pois,
Sí, que non lo digan máis. Si ao final nos dicen que non pode ser polo que non Cando pode motivo ser, justificado, pues pois non pode ser, claro. correcto, pero creo que Non hai poden ir justificación. despois por eso. Bueno, pues nosotros tamén vamos a votar a favor, pero tamén vamos a solicitar que todo o ancho sea uniforme. Mais que nada porque existe desde o noso punto de vista un agravio comparativo entre uns veciños e outros. Eu reconozco que se for a veciña dali, pues tamén me gustaría, se é un agravio comparativo que realmente este xustificado por unha necesidade de Augas de Galicia ou de calquera outra cousa que nos impida que naquel tramo señal de 11 metros, pues pareceme lógico. Pero simplemente por impoñer un cambio de 11 a 14 non nos parece. E que además, pensando fríamente, este agravio comparativo, se non é justificado, tamén pode dar lugar a algún contencioso administrativo que tamén nos pode paralizar a obra. Polo consiguiente, é moito mellor levar as cousas con base desde o principio que logo ter problemas finales que tamén van a facer que disminuyamos a operatividade de levar esta calle. Eu creo que é unha obra necesaria, que aquilo se vai convertir en unha avenida. Desde logo, polos trazados actuales, que polo que me estuve informando, xa se necesitan, as aceras non poden ser como as actuales, teñen que levar 2 metros de ancho, polo consiguiente 2 más 2 xa son 4 metros, máis 3 metros de cada unha das vías, xa son 10 metros que son obligatorios por lei que temos que ter, máis o medio metro de cada arcén. Así, ali xa vamos en 11 metros, eso é imprescindible. Os outros, desde 11 hasta os 14, sería para unha vía de aparcamento. Entonces, valorar si nosotros vamos a participar na alegación que presenta o PP, vamos a ir en conxunto, e nosotros, sí, en conxunto, presentaremosla en conxunto, solicitando que o ancho da vía seña uniforme en todo o trazado e que si pode, que se, desde logo, que se corresponda aos 11 metros para que ningún veciño se senta agraviado. Bueno, acabas de apuntar un dato importante, pode ser tamén polo tema do aparcamento. Claro, non sei se a legislación obliga a ter X aparcamentos. Claro, eso non o sei, entonces como non o sei, realmente non sei a que se debe esa diferencia entre 11 e 14, pois o mellor é presentar unha alegación, esa alegación, polo que eu mirei, vai a ter que, o sea, vai ser consultada nos distintos organismos implicados e van nos contestar a todas as alegacións que se presenten, as que vamos a presentar nosotros como oposición e as que presente calquera afectado ou non afectado como veciño e como tal, o usuario da vía. Entonces, realmente sabremos cal vai ser a contestación oficial e podremos ter unha base para saber cal é o ancho que debemos utilizar. Creo que é o máis lógico e, ademais, o millor con respecto hacia todos os veciños que están ali. Eu reitero que non é un capricho do... Non, pero eu non digo que seña un capricho, eu digo que debemos mirarlo. Más que nada por eso, porque o agravio comparativo existe ahora mismo e porque pode dar lugar, se non temos ben formado, ben informado o porqué a contenciosos administrativos dos cales podemos evitar se xa vai de base ben informado. De todas formas, eu pasarei esta inquietud á ingeniería, como eu xa previamente nos pode dar unha resposta. Non é por isto, despois cada cual que actúe en este momento. Vale. Fina? Sí, bueno, eu opino tamén igual que eles dous, estou de acordo en que o trayecto todo señor de 11 metros, tamén así concorda coas outras calles que venden sendo de 11 12 metros, e tratase igual a todos os veciños. Vou votar a favor para non entorpecer o expediente, que non se Sí, paralice. retrase máis esta tramitación e farei alegación tamén conjuntamente con ele para que vai a todos os 12 metros. Se pode ser. Está. Correcto. Entonces, votación, votos a favor de iniciar o proceso.